Trátase dun servizo gratuito que xa funciona a pleno rendemento. As familias con dificultades para acceder aos materiais que proporcionan os centros educativos poden beneficiarse desta iniciativa, que inclúe, ademais, a entrega a domicilio. Puxemos en marcha un servizo de impresión de tarefas escolares co que pretendemos apoiar a aquelas familias que nestes momentos teñan algún tipo de dificultade para acceder a ese material, se sexa dificultades para imprimilo ou unha dificultade para poder descargarlo a través de internet. Nos habilitamos este servizo a través do cal nos remiten esas tarefas ao noso correo electrónico ranxoencomún@gmail.com. Nos imprimímolas e entregámolas a domicilio. O servizo é totalmente gratuito. O éxito está a ser tal que varios mestres optaron xa por enviar directamente as tarefas ao correo da agrupación, que se encarga de imprimilas e distribuílas. Está funcionando ben, está funcionando de unha maneira áxil, ademais varios profesores xa se puxeron en contacto con nós para mandarnos directamente as tarefas e non simplemente ter que distribuílas, por tanto, como digo, está funcionando ben e pretendemos que así continue o tempo que faga necesario e o tempo que as nosas posibilidades nos lo permitan. Os interesados en coñecer máis a fondo esta e outras iniciativas de Rianxo en Común poden seguilos a través das súas redes sociais, onde colgan información actualizada sobre as accións a desenvolver.